7 kilómetros de... non sei que está... 7 kilómetros de circunferencia, está 100 metros baixo terra. Ademais, ten 4 detectores, 2 os máis grandes son CMS e Atlas. Atlas, en particular, este Atlas é o que víamos antes, na imaxe da película de Anxos e Demos. Outros dous, que son algo máis pequenos, pero tamén son bastante grandes, son ALICE e HTB. A HTB é o detector, o experimento onde traballo na Universidade de Santiago, onde estou a facer a miña tese doutoral. Imaginamos que o HT estivera en obras, imaginamos que o HT pasara por aquí polo Telo Pedrallo. A outra esquina estaría en Cores, pasaría por o Pereiro de Ariá, movéndose unha superficie bastante importante, porque unhas veces dinlle 27 km en España que, por exemplo, estaba en menos que 3. Como funciona o HT? E para qué? Pois, o que vos comentaba antes, falábamos de entender que a materia, como está unida. A idea que temos desde o tempo dos gregos é que a materia está constituída por átomos que daquela pensaban que eran indivisibles. Unha idea de Demócrito, do século V antes de Cristo. Despois, moito máis modernamente, no século XIX, Mendeleev organizou todos estes átomos nunha tabla periódica. Todos son dentro do HT continuo. Os raios cósmicos son partículas, moitos deles son protóns, como os do HT, moitos deles teñen enerxías ainda máis altas que os do HT, chegan, golpean a atmosfera terrestre, e produen colisións como os do HT. Ata tal punto isto é así, que en toda a historia da Terra se damos equivalente a 100.000 experimentos como o HT. Non pasa nada, estamos aquí. De feito, no universo, tenemos todo o universo, pensamos que a Terra é extremadamente pequena e non ambicioso. Por unha parte, onde un investiga, temas fundamentais, hai un coñecemento. En principio, idealmente non teria que ser o objetivo tamén do ser humano, porque o coñecemento é posible, pero que ademais, comportados dentro da investigación, temos moitos beneficios. O PET é un método de diagnóstico médico moi importante que utiliza a pregunta é se pode visitar o céu. Si, a resposta é que sí. Hai, de feito, este verano, un grupo de rapaces que están facendo o período de carreira en Santiago, estivo ali, estivo con eles. Esta non é a miña época para visitarlo, no sentido de que agora mesmo, por motivos de seguridade, non se pode baixar a 100 metros de terra onde están os detectores. Ainda así, seguiremos sen saber o que é materia oscura, seguiremos sen saber o que é enerxía oscura. Por certo modo, a física seguirá estando incompleta. Tamén iso é pensar que a física ou que o coñecemento está completo moi perigoso. A comezos do século XX, finais do século XIX, tamén se pensaba que a física estaba acabada. Mira todo o que tiene que ver detrás. Tiene que ver detrás tuvo unha revolución que deu lugar a tecnoloxía tal como conhecemos hoxe por hoxe, electrónica.